Saúdos, que tal como están as obras da autoestrada continúan adiante, esta fin de semana a P9 sufrirá restriccións importantes polos traballos de extensión da capa de rodadura. Esta actuación afectará o tramo entre os enlaces Santiago Este e Santiago Sur. Con motivo das obras de ampliación da autoestrada ao seu paso pola capital galega, Fomento vende anunciar cortes de tráfico na AP9 dende este mediodía e ata a medianoite do luns. O motivo non é outro que os traballos de extensión da capa de rodadura entre os enlaces Santiago Este e Santiago Sur. Así, as restriccións afectarán ao longo da fin de semana a 3 kilómetros do vial. Os cortes estarán debidamente sinalizados. Unha vez rematen estes traballos, quedarán habilitados 3 carrís por circulación en todo este tramo. Ata o luns non saberemos se o Goberno decide continuar coa municipalización da Ore do Guindastre ou se agarda que chegue a resolución xudicial vinculada ao recurso presentado por Doal. Trátase da empresa que vende reclamar a prestación do servizo tras a anulación do contrato de Setex a Parqui. O BNG insiste en criticar o xeito de proceder de Compostela Aberta e advirte que isto terá graves perxuizos para o Concello. Ante a inminente chegada da resolución xudicial vinculada ao anterior contrato da Ore do Guindastre, o Goberno atópase na disxuntiva de agardar pola sentenza ou continuar adiante co proceso de municipalización, e que, pese a que o asesor xurídico da Alcaldía recomenda prudencia, non será ata o luns cando o rexedor decida que facer. Vou a pensar todo o fin de semana para non aburrirme. E o luns vou a comunicaremos. Vale. Está dado un debate político, está falado con servicios xurídicos e o luns tomarei unha decisión ao respecto sobre se se vai a pleno na convocatoria das comisións ou se se agarda. Non? En todo caso, se saca esa decisión, vai haber un principio de precaución, non? De que ningunha das decisións sexa definitiva e este condicionada á resolución do xulgado. O BNG volveu criticar hoxe o Goberno asegurando que peor non se puideron facer as cousas. E iso dixo Rubén Cela que levan advertindo a Compostela Aberta dende finais de 2015. O voceiro nacionalista cree que a cabezonería do alcalde vai provocar ás arcas municipais un grave perxuízo económico. Pois esa cabezonería lle pode costar aos veciños e veciñas de Santiago moi cara, non? Porque lle pode costar unha indemnización de varios centos de miles de euros que se pagará a escote por parte dos veciños e veciñas de Santiago por un servicio que non se prestou, é dicir, pagaremos 2 veces o servicio da Ore do Guindastre, ou pode ser que haxa unha resolución judicial na liña de darlle ese servicio a outra empresa que sería a que gañaría no caso da exclusión de Setex a Parqui durante os anos que lle corresponda e, polo tanto, non se poderá materializar o proceso de remunicipalización dese servicio. Rubén Cela quere saber por que o Concello nunca respostou os requerimentos feitos por Doal, a empresa que agora reclama a prestación do servizo. Todo isto no mesmo día no que a Xunta de Goberno aprobaba a substitución de 7 autobuses da frota do Servizo de Transporte Urbano. Ademais, na reunión semanal do Executivo deuselle luz verde a unha nova adxudicación do servizo de colectores de roupa e calzado usado. Pese a que o Goberno xa ten preparado o novo contrato do Servizo de Transporte Urbano, a actual concesionaria substituirá ata 7 vehículos. É que unha auditoría feita á frota de autobuses deixou patente o mal estado de algúns dos buses que circulan por Santiago. Do BRAN, cando se nos dé autorización a nivel europeo para poder iniciala, pola cuantía do mesmo, non? A ninguén se lle escapa que a flota é unha flota que en algúns casos está moi deteriorada e a ninguén se escapa que o proceso de liquidación do contrato e co proceso de licitación vai a levar uns meses, non? E é polo tanto que a empresa concesionaria da prestación do servicio solicitou a finais de ano a sustitución de 7 autobuses dado o deterioro de parte da flota, non? Na Xunta de Goberno tamén se lle deu luz verde o concurso aberto para adxudicar os colectores de roupa e calzado usados. Este contrato responde ao compromiso adquirido de regular este servizo. Farás a través dun canon. Por último, solicitouse á Consellería de Economía unha axuda de máis de 100.000 euros para sacar adiante unha nova edición do Obradoiro de Emprego Ecotur Xuvenil. Grazas a este proxecto, acondicionaríase a beira do río Sar entre Ponte Súas Rivas e Ponte da Fervenza.
Polémica en Santiago pola visita do autobús da entidade Hazte Oír. O Concello rexeitoulle o permiso para estacionar tanto na Praza do Obradoiro como ás portas do Parlamento Galego. Onte e hoxe sucedéronse as concentracións de repulsa contra este colectivo. O polémico autobús laranxa de Hazte Oír, que está a percorrer varias cidades para denunciar o que consideran no colectivo como leis de adoctrinamento sexual, fixo parada en Santiago e non tivo un gran recibimento. O Concello non autorizou a súa entrada na Praza do Obradoiro e hoxe varios membros do Goberno e da oposición uníanse á concentración convocada por varios colectivos LGTBI en contra do seu discurso. E máis, dende Compostela Aberta presentarán unha moción ao pleno ordinario de maio en contra da transfobia. Rexeitamos de maneira absoluta e radical, imos presentar ao Pleno unha moción onde instaremos a esta institución a que manifeste o seu rexeitamento á campaña da entidade Hazte Oír contra ese, reitero, suposto, en palabras da organización, adoctrinamento sexual, por considerar que esta organización e os seus principios atentan contra a igualdade efectiva e os dereitos das persoas LGTBIQ+. Santiago, desde logo, pois é unha cidade que nin discrimina, nin quere discriminar nin a lesbianas, nin a gays, nin a transexuais, nin a bisexuais, nin intersexuais, nin absolutamente a ninguén, non? E este bus, desde o noso punto de vista, pois é a mostra rodante de todo o que aínda fica por facer pois en materia de educación, en materia de visualización e en materia de normalización da diversidade afectivo-sexual. Polo tanto, vai por diante a nosa máis enérxica condena. O vindeiro día 12 de maio, a Facultade de Económicas acollerá o evento gratuito Aquae Talent Hub, Paixón polo talento. Trátase dun encontro para afondar no mundo da innovación e os procesos creativos que organiza Viacua en colaboración coa Universidade de Santiago. Grazas ao convenio entre a Fundación Aquae, Viacua e a Universidade, a Facultade de Ciencias Económicas acollerá o venres da semana que ven unha importante xornada dedicada a impulsar o talento, a creatividade e a innovación. Ademais, o Aquae Talent Hub pretende poñer en contacto ás persoas para transferir as súas ideas e coñecementos. La Fundación Aquae apuesta por la innovación y el emprendimiento como una vía para buscar soluciones a los retos del planeta y lo hace apoyando el talento de las personas. Es el conocimiento y la investigación los pilares de la transformación, mientras que la motivación, el talento y el emprendimiento son mecanismos que provocan los cambios que deseamos. Por nuestra parte, desde Viacua queremos contribuir, como no podría ser de otra manera, a la construcción de un mundo mejor y más sostenible. Esta cita constará dun taller e unha masterclass baixo a responsabilidade de dúas grandes comunicadoras e referentes en innovación e emprendemento, Irene Lapuente, fundadora de La Mandarina de Newton, e Cecilia Tam, creadora do espazo colaborativo Makers of Barcelona. Para nós, como dixen antes, acollémola cunha gran satisfacción porque é un instrumento máis para inocuar pois, o virus do emprendemento e da innovación nos nosos xóvenes e tamén para impulsar esa revolución emprendedora que, como sabedes, pois a Universidade pois, xa fai moitos anos que comezou con ela, non? Concretamente pois, ali por ano 2001, non? Verdad, Rector, co proxecto Uniemprende. O Aquae Talent Hub, que xa se desenvolveu noutras cidades con gran éxito, é gratuito ata completar un aforo de 500 persoas. A inscrición poden facela a través da web do evento ou da USC. Santiago converterase na capital do cine documental acollendo a 12ª edición da Mostra Internacional do Cinema Etnográfico organizado polo Museo do Pobo Galego. Poderemos ver 16 filmes que optarán algún dos 3 premios convocados. O Museo do Pobo Galego organiza unha nova edición da Mostra Internacional do Cinema Etnográfico, un festival que chega a súa 12ª edición e que este ano adquire máis peso se cabe pola celebración do 40 aniversario do museo. A mostra celebrarase do 29 de maio ao 3 de xuño en varios puntos da cidade. Ademais de no museo, haberá proxeccións no Salón Teatro e no Teatro Principal. Serán un total de 16 filmes os que se presenten no concurso. Hai 16 películas a concurso, 16 películas que se escolleron de casi un cento que nos chegaron. Eu creo que unha mostra diversa do que é a etnografía, do que é o documental fundamentalmente contemporáneo. Hai diversidade para que se vexa que a etnografía
non é somentes algo asociado ao rural, no? Que é un pouco que nos leva moitas veces a cabeza, pero ademais desas 16 películas a concurso que optan a 3 premios, o premio a mellor película, o premio a mellor produción galega e o premio do público. Haberá tamén charlas e mesas redondas e unha selección especial de películas para celebrar o aniversario do museo preparada polo Cineclube de Compostela. Non faltará o Espiello, ca proxección dos filmes premiados no Festival Internacional de Documental Etnográfico de Sobrarbe. Todas as proxeccións son de balde. Falamos agora de solidariedade, e que a ONG Xesuíta Entre Culturas organiza esta fin de semana a segunda edición da súa feira solidaria no claustro da Igrexa de San Agustín. Alí poderemos atopar todo tipo de produtos de segunda man, dende roupa ata artesanía ou pintura. A recadación irá destinada ás persoas refuxiadas de Sudán do Sur. Esta mañá os membros da ONG Xesuíta Entre Culturas ultimaban a preparación da que será a segunda edición da Feira Solidaria, que estará instalada esta fin de semana no claustro da Igrexa de San Agustín. Trátase dunha iniciativa que pretende recadar fondos para que a entidade poida desenvolver as súas accións de axuda coas persoas refuxiadas e desprazadas, neste caso en Sudán do Sur. Este año van para Sudán del Sur y es a través del Servicio Jesuitas Refugiados, que está dentro de Entre Culturas. A través de ellos intentamos que todo esto pues sirva para dignificar la vida de toda esta gente en los campos de refugiados. Y sin olvidar que una de las tareas también importantes es el tema educativo, ayudarles también a prepararse por si algún día retornan y vuelven a sus lugares de origen. Na feira poderánse encontrar artigos de moda de segunda man, artesanía, xoguetes e mesmo pinturas doadas por varios artistas. Tamén haberá produtos gastronómicos. Se van a encontrar sobre todo muchísima pintura de artistas que nos han donado altruistamente. Se van a encontrar bisutería, se van a encontrar cerámica, se van a encontrar ropa de calidad también, se van a encontrar mermeladas. Hay una persona que ha hecho cerca de 300 y pico tarros de mermelada. Se van a encontrar otro tipo de productos, ¿no? Incluso también pastas donadas por los conventos de clausura de aquí de Santiago. A Feira Solidaria estará aberta en San Agustín mañá e o domingo dende as 10:30 da mañá ás 2:30 da tarde e de 5 a 9. De cara a fin de semana, aquí lles propoñemos algunhas actividades interesantes na nosa axenda cultural. Continuaremos con cambios de tempo drásticos na fin de semana. Todos os detalles da predicción de seguido grazas a Meteo Galicia. Mañá en Galicia agárdanse ceos anubrados con posibilidade de algún orballo ocasional máis probable no oeste. As temperaturas sufrirán un moderado descenso nas mínimas, pero non terán cambios moi significativos nas máximas. O vento soprará moderado de compoñente sur. Domingo agardase algún banco de nevo illado en zonas de interior que darán paso a ceos con nubes altas. As temperaturas mínimas non terán cambios, mentres que as máximas experimentarán un moderado ascenso. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable durante a mañá, sendo do nordés a partir do mediodía. O
O luns teremos o ceo parcialmente anubrado pero con nubes altas que en moitos momentos non impedirán o paso do sol. As temperaturas continuarán ascendendo polo que a sensación térmica será de calor durante a tarde. Os ventos soprarán frouxos variables durante toda a xornada. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados durante toda a xornada e temperaturas que irán dende os 10 graus de mínima aos 18 de máxima. Os ventos soprarán do sudoeste. O domingo agárdanse ceos con nubes altas, as temperaturas máximas ascenderán ata os 24 graus e os ventos soprarán de dirección variable con carácter feble. O luns prévense de novo ceos con nubes altas, as temperaturas non sufrirán cambios e os ventos soprarán de dirección variable con carácter feble. Isto foi todo pola nosa parte, agora chega a entrevista do Preguntoiro na que Silvia Castiñeira recibe a primeira tenente de alcalde María Rozas. Nos volvemos o luns, que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.